ladies waiting on you night and day. Let your hands when you say just to pass the nights away. You yourself burn so many just to stop your rain. Just
benvides a Gala das Charlas e das Medidas. Estimado público, celebramos este ano unha dobre gala. Xa sabedes que o ano pasado, por mor da pandemia, non se puido celebrar este encontro. Encontro que nos permite lembrar e informar sobre a realidade de Erasmus nesa de Galicia. Pois ben, xa vos acaba de decir Damián que non se puido celebrar e o equipo do Departamento de Mobilidade e Transición tivo a xenial idea... Sí, señor, a xenial idea de xerar unha nova estrategia consistente na realización dun vídeo formativo, aínda que non o creades. Este vídeo é o responsable de que viñamos hoxe e non vexamos aquí tan guapos e tan elegantes. Porque a estrella dun vídeo de animación sobre imaxe real onde participou alumnado actual e egresado, docentes e colaboradores externas, ben merece unha festa por todo o ano. Claro que sí, Mariana, claro que sí. Pero tamén importa que este vídeo, que dura 2 minutos e 1 segundo, teña unha calidade de gocha, non? O vídeo titúlase Voar, pero para voar axeitadamente e informarnos de todos os contidos do programa Erasmus, temos a Belén Poupa. Profesora da ESAL e membro do Departamento de Mobilidade e Transición. E con Belén Bouzas presentamos a Juan Cabaleiro. para
dúdas, suxerencias, calquera tipo de comentarios que queirades facer, que se poida poñer ali, vale? Incluso de forma anónima, se alguén di, pois eu me apetece, pois de forma anónima se pode poñer, vale? O sea, que estamos abertos a que falemos, ¿sí? Vale, pois a ver, que tipos de movilidades temos? Moi ben, o alumnado que queira marcharse de Erasmus pode facer unha movilidade de estudos para cursar o cuadrimestre ou os enteros nunha escola de fora de España. Tamén pode facer, en vez de estudos, unha movilidade de prácticas, tanto no verán como para facer un quinto ano. Eso es. E que requisitos temos que ter para poder solicitar un Erasmus? Bueno, o primeiro de todo, estar matriculados na Sabe Galicia. É dicir, un veciño da ida baixo de Xugueira, pois non podería, vale? Efectivamente. Temos que estar matriculados na Sabe Galicia, porque os cursos que temos aquí. Que máis? Pois, tedes que ter todas as materias de primeiro aprobadas antes de facer a movilidade. Esto que quere decir, por exemplo, si estás en terceiro, vale? Tedes algunha asignatura suspensa de seu curso, pero os queredes ir de Erasmus, podedes ir de Erasmus, sempre que todas as asignaturas do primeiro curso estén aprobadas, ¿sí? E despois, que sucede? Que o que pasa é que terán preferencia a aquelas persoas que teñen todas as asignaturas aprobadas, vale? É dicir, que se dúas persoas de terceiro se presentan e unha ten algunha asignatura suspensa no ano anterior e outra non, a que non ten ninguna suspensa estará, digamos, por riba na preferencia, vale? Eso tamén é importante saber, que con algunha asignatura suspensa podedes ir tamén, vale? Sempre que non sexa de primeiro curso. Tamén terá preferencia o alumnado que este nos últimos cursos. Queremos que todo o mundo teña oportunidade de irse e se hai plazas suficientes, marchar a todo o mundo, pero se non hai plazas suficientes, preferimos que marche o alumnado que este en cuarto, porque está en primeiro terá máis anos para solicitar. Claro, a persona que está en cuarto é o seu último ano que podería ir, vale? Entón, a mí me parece lógico que teña preferencia, porque é a súa última oportunidade, digamos. Efectivamente. Aunque, bueno, existe unha cuestión que queremos comentar que existe a posibilidade de facer un quinto ano, vale? Fora da escola. Sí, que temos dúas modalidades. Temos a opción de facelo de estudos ou a opción de facelo de práctica, vale? Entonces, se la voy a liar a Juan. Vamos a imaginar que Juan é un alumno de cuarto de interpretación que entra no departamento de Erasmus. Hola, Juan, Estou en cuarto, quero facer un Erasmus no quinto ano. moi ben, de estudios ou de prácticas? Non sei todavía. Que me recomendas? Que podo facer? Vamos a ver, vamos a preguntar a Juan, ¿vale? Juan, vamos a decir, mira, Juan, si te quieres ir de estudios, a ver si lo digo bien, porque a veces meto la pata, pero Juan me corrige. Si, vamos a ver, de estudios, a ver, vale, si te vas, es como un bloque, si te vas de estudos, o que tienes que hacer es, ou ben deixar alguna asignatura pendiente, ou ben deixar, por exemplo, o TFG. Por que Juan, alumno de cuarto de interpretación que quere facer Erasmus? Porque non podes ter rematada a formación, vale? É como, digamos, é como se ti te matricularas como en asignaturas complementarias, vale? Non sei se me estou explicando ben, pero digamos que si ti tes todo aprobado, xa non poderías facer ese quinto ano, vale? Sí? Se quixera facer prácticas? E se quixéramos facer prácticas, o que teñamos que facer é, por exemplo, se estás en cuarto, ou ben rematas todo, faz o PPE e despois te podes pedir o Erasmus para irte a donde quieras, ou as prácticas se poden solicitar desde primeiro, vale? Isto non é importante que saibades. E se pode facer, por exemplo, no período do verano. Vale? Entón, tedes opcións. Repetimos, estudos. Non podedes ter finalizada a carreira, vale? Podedes deixar o TFG ou podedes deixar alguna materia. Ou se non, de prácticas, podedes ou ben finalizar todo e ir de prácticas ou ben en calquera momento da vosa formación. Vale? Esto é. Unha dúbida. Que prazo teño para solicitar? Pois mira, filliño, o prazo para solicitar este ano será do 3 de decembro ao 21 de xaneiro. Moi ben. Moi bien. Así tedes tempo para solicitar con calma, Claro, aprobada a convocatoria, os destinos, todo. Claro, a idea é que teñades tempo, vale? Que se abre este evento, que se tenes tempo para pensarlo, darlle voltas en Navidad, darlle, non sei, ten tempo para pensarlo, vale? Pensamos que só abrir outra semana é un pouco limitado, vale? Entonces, vamos dar tempo para que
lle apetece, pues vai a tirar para adelante, vale? Moi ben, despois, se cando os impuestos. É que pode máis ser menos doce, ustedes facer unha masa, xa. Eu non me vou a xa, Vamos a ver, vamos a falar dunha cuestión de presuposto, vale? Tamén para que comprentáis como funcionan algunhas dinámicas, sí. Por exemplo, o que falábamos que eu eso non o sabía, vale? A cantidad de persoas que ponen unha mobilidade en Erasmus nunha escola influye no número de mobilidades que se poden ofertar ao ano seguinte. É dicir, cantas máis mobilidades temos, máis mobilidades se poden ofertar. Entón, eso é importante coñecelo porque significa que cando eu me fico en Erasmus, non solamente me estou beneficiando a mí do presuposto do Erasmus, sino que tamén estou beneficiando a escola e aos futuros alumnos que tamén queiran pedir no seu momento de Erasmus, vale? Entón, bueno, é como unha cadena que está ben saberlo, porque é unha información que creo que e despois, que destinos, Juan? Onde se podemos ir? Pois podedes ir a calquera dos centros que teñamos un convenio asinado e teríades tamén a posibilidade de facer un convenio novo con outra escola. É dicir, se vos gusta moitísimo unha escola de Alemanha, de Finlandia, onde sexa, pero non temos un convenio asinado, poderíades falar comigo ou con Nando para ver a posibilidade de asinar un novo convenio. Isto pode facerse todos os anos, este ano fixemos no verano, toda a xente pode irse a escolas novas. É beneficio para o estudante porque vai a escola que queira e para nós porque temos un contacto novo. Claro, entonces, bueno, é importante tamén que saibades que esa opción existe, vale? Si vos mola un montón unha escola que hai en non sei onde, pero sempre que estea dentro de Europa, pois sempre se poden crear novos convenios, vale? Entonces, eso, que non vos sintades limitados a estas escolas que están aquí non convencen porque se pode buscar tamén convenios, vale? Nadie asegura que se pode facer, porque é verdad, pero a intención está, vale? Con a nosa banda existe esa intención e estamos abertos a facelo, vale? Moi ben. Despois, temas interesantes de Panonja, que esto nos interesa. Entonces, vamos a ver, pues es de Panonja. Como vai o tema das becas? Vale, porque ás veces sucede unha cousa. Eu tamén cando era estudiante era, eu pensaba que se recibía unha beca non iba a poder recibir outra beca, porque en algúns supostos é así, non? Pero neste caso, nas becas Erasmus, todas son compatibles, vale? Podedes ter unha beca do Ministerio, que vos paga a matrícula e todas estas cuestións, podedes ter unha beca Erasmus e despois podedes ter unha beca da Xunta, e todas son compatibles, podedes ter todas, vale? Non hai que por ter unha xa non podes acceder a outra. E isto vai explicar mellor? Juan. Moi ben, pois, se solicitades a bolsa do Ministerio todos os anos para a matrícula, para a variable, e solicitades un Erasmus, teríades a bolsa xeral do Erasmus, que vai entre 210 euros e 310. Claro, eso tamén é consensión, saben, pero por si acaso, eso a cuantía depende, ¿no? Da distancia, ¿no? Non, depende do custo do país. Por exemplo, República Checa ten un custo moi barato de vida, entón está no grupo 3, pero Irlanda, que é un país bastante caro, estaría no grupo 1, entón recibiríais máis bolsa ao mes. Claro, eso depende, vale? Que sabes que se alguén lle dan 210 e alguén lle dan 310, que depende de eso, vale? La convocatoria xa volve nos países, Sí. que corresponden a cada cuantía. Se tedes a bolsa do Ministerio, recibiríades 250 euros máis por mes. É dicir, eu quero ir a Irlanda ou a Finlandia, en vez de recibir 300 euros por mes, recibiría 560 euros. E, adicionalmente, tamén poderíades solicitar a bolsa da Xunta, que se convoca cada ano, recibiríades a bolsa despois de volver do Erasmus, e as cuantías son máis ou menos entre 125 euros e 195 por mes tamén. Son todas compatibles entre sí. E, moi importante, se marchades de estudos, teríades de bolsa ata 5 meses. E se marchades a facer prácticas, teríades ata 3 meses de bolsa. Isto é importante porque se queredes marchar o curso completo, recibiríades solamente 5 meses, pero tamén teríades a opción de solicitar 2 mobilidades Erasmus. Por exemplo, queredes ir a Portugal, podedes ir a Porto. O primeiro cuatrimestre podedes ir a Estal, no segundo a ESAP,
No segundo cuadrimestre, a SMAE, son todas as escolas de Porto, tedes o mesmo aluguer, pero recibíades dúas horas Erasmus. Claro, esas son cosas que creo que son prácticas e interesantes conocer, porque, por exemplo, existe un máximo de 12 meses no que podedes facer Erasmus, vale? Mais de 12 meses xa non sería posible. 12 meses incluso as prácticas. Efectivamente. Vale. Entonces, bueno, é interesante o que dijo antes, si queredes cobrar na cuantía, Podedes combinarlas. combinalas. Vale, nunha escola nunha vez, ou nun país nun cuatrimestre, ou outro país no cuatrimestre, podedes facer o último. Unha movilidade de Erasmus en segundo, outra en terceiro, Claro. e despois podes facer unhas prácticas en verano. Ata os 12 meses podes facer todas as movilidades que queirades. Eso es. E xa está, eu creo que... é verdade, o da entrega da documentación, que é moi importante saber que se fai por dúas vías, vale? Unha por registro, confina, Sí, confina, e outra por email a Juan. Sí, tedes que enviarlo a international@exaltaricia.com. E despois, xa por último, decirvos que é moi importante, unha vez que teñades o Erasmus, que xa vos vayades ir, ou o que sea, é moi importante manter un contacto contigo con Juan, vale? Porque é a forma que temos nós tamén de saber se todo está ben, de ter unha referencia, vale? E ademais de eso, sucede unha cousa, se a alguén se lle concede un Erasmus e despois, por lo que sea, non pode ir, ou non quere ir, ou pasa calquera cousa, non pasa nada, non hai que dar sobre explicacións de nada. É moi importante notificarlo a Juan, por qué? Porque pode suceder que esa persona non o notifique e a outra persona que está debaixo, pendiente de se vai ou non vai, se quede fora de plaza para poder solicitarlo, ¿vale? E ao final o que sucede é que esa plaza se queda vacía. Entón é moi importante ter a conciencia de que se eu non vou, esa plaza pode aproveitar a outra persona. Entón non é solamente notificado, sino notificado con tempo, para que a outra persona poida facer todos os trámites, que ainda leva un tempo, e a Juan non lle leva tempo para hacer. Entón, solamente que pensedes que non pasa nada, se pode denunciar perfectamente e está todo bien, pero avisar con un pouquinho de tempo para poder pasarle a pelota a outra persona que poida aproveitar, vale? Efectivamente. E xa está. Sí. Y bueno, y ahora vamos. No. Para un poquillo de... No sé decir los novedades. Sí. Eso se acaba. A ver, las novedades. Países asociados. Dale, Juan. Moi importante, este ano temos a posibilidade de dar unha bolsa para un ou unha estudante e outra para un profesor, profesora ou membro do PAS para países asociados. Que quere dicir países asociados? Países que non pertenzan ao programa Erasmus, é dicir, América, África, Asia, Oceanía, ou que sexa. Abre esa posibilidade. Como solamente vai ser unha bolsa para unha persoa, vai estar moi solicitado. Entón, podedes prepararla para este ano e, se non, podedes ver os requisitos e preparar idiomas ou que sexa para convocatorias futuras. Claro, los requisitos veñen na convocatoria, vale? E aí podedes mirar, imagínate que tedes interés en recibir esta axuda e para este ano non cumprido os requisitos, pero o que digo, mirad os requisitos e dices, vale, pues para non poder poñer os pilas porque así teño estes puntos e tal, ven todo, vale? Ven os requisitos, os puntos que hai por cada requisito, podedes facer vosotros, vale? E nada, xa para acabar, porque temos que continuar, vale? Queríamos vos falar do tema da UNESCO, vale? A esa de Galicia é agora mesmo a única escola de arte dramático de España que está dentro do programa internacional de teatro da UNESCO, vale? Entonces, bueno, hai unha escola pero é de danza, ¿no? Sí, efectivamente. Existe unha rede do Instituto Internacional do Teatro e a UNESCO para artes escénicas na educación superior e, recentemente este ano, a ESA entrou nesa rede e somos a única escola de artes escénicas para iso, porque solamente en España está a Escola de Danza Alicia Alonso, que pertence á Universidade de Juan Carlos. Pero nós somos a única escola de artes escénicas, de arte dramática. Y nada, solamente deciros que do 13 o 17 de decembro, vale, esta información la vai mandar Juan. Sí, podemos mandar un mail a toda a comunidade o vendres con información. Efectivamente. Entonces, non nos consideres porque irá recibir o mail, vale? Pero solamente os queremos comentar así un pouco por riba de que vai isto e xa pasamos a outra cousa. Deste mail, o sea, do 13 ao 17 vai haber un evento, vale? Da UNESCO, que é un evento virtual, donde X personas de referencia a nivel dramático, a nivel de danza
vai a vir, vale? Por si vos queredes, imagínate que decides, pois eu a todas non, pero quero cheirar a Ginesta. Pois, vos podedes inscribir, vale? Vai a haber debates, podes facer preguntas, hai workshops, se me interesante tanto para nós como para vos. Podes facelo individualmente, se queres asistir a unha das sesións poderes, se queres asistir a todos tamén. Bueno, pois agora vamos poñer os vídeos e xa está. Vou deixar a Juan para poñer a referencia. Moi ben. Hola! Eu sou Bielsa, eu sou Inés, estamos aquí de Erasmus no Porto, una ciudad increíble, súper bonita y es muy recomendable para vivir. Sí, muy recomendable, está súper bien. Estamos de Erasmus na ESA, unha escola artística onde hai como moitas especialidades xuntas, non só de teatro, hai fotografía, cine, arquitectura, as plásticas, sí, y teatro. Que podense combinar materias podemos coller materias de outras especialidades e así. Sí, porque ao final enriquece moito coñecer outras áreas diferentes e lo que se sabe, te queres dedicar a cine, por exemplo, ou algo máis relacionado que sabes plástico, e é unha escola moi artística que te deixa un pouco o teu escollo que queres e a tua formación, básicamente, está moi ben. O ambiente da cidade tamén, super recomendable, así, para a experiencia Erasmus, tal. E se alguén ten dúbidas de que non sabe se quedarse na SAD ou ir de Erasmus, e de Erasmus, por favor. É increíble, coñeces a xente, a moita xente de diferentes carreiras, e en verán podes ir a visitar esa donde viven, así, perfecto. E nada, que moito ánimo este curso e de todo se sabe, veña. Jóvenes, estamos en una invitación. Este ano estou aquí de Erasmus en Vilnius, Lituania. Bueno, eu ia estar só o primeiro patria, ao final que lo van a ter, así que podo decir que estou contento. Bueno, este é o centro, non sei se se ve, aí está a catedral. Sí, a verdade é que a escola funciona moi ben. Teño clases de todo, teño que si capoeira, que si jazz, que si non sei que, ballet. Estou contenta, sí. Vai un frío importante, hai que meterse vitamina D por un tubo porque non hai sol, pero eu recomendo a experiencia, a verdade que estou moi contenta. Estou aprendendo moito, estou coñecendo moita xente, estou viaxando moito. Permite gravar un vídeo de máis de un minuto. Acabo de chegar a Porto, isto é o bo que ten Erasmus xusto ao lado da tua casa, que podes ir para unha cita médica e voltar. Bueno, estou diante, quería ensinarvos o Teatro Nacional San Joao, que queda moi preto da nosa casa. De feito, xa vichedes a nosa casa, a terraza da nosa casa, grazas a Inés e a Elsa, pois aí é onde vivimos. Eu son Lara, estou de Erasmus aquí en Porto, estou na Escola Superior de Música e Artes do Espectáculo. E, bueno, con respecto a Erasmus, non é todo tan bonito como parece. É un Cristo, é literalmente un Cristo. Eu cheguei aquí
As clases comezaron moito máis tarde do que tiñan plantexado, non sabía nin como, nin cando ian comezar, non sabía a que clases podía ir, dixeron unhas cousas e aceptaron unhas cousas no meu learning agreement que ao final non podían ser. É un cristo, non só pola barreira idiomática, que aquí en Porto non é tanta, aínda que é máis da que pensamos, senón porque non pertences a esa escola e as comunicacións contigo, aínda que existen e tentan facer o mellor posible, ou iso parece, iso queren dicir, que non son as mellores do mundo. Tamén cos compañeiras e compañeiros, aínda que elas tamén tentan facer o mellor que podes, non sempre o mellor. Non son as mellores escolas do maldito mundo. Están ben, pero tens que pôr da túa parte, iso é obvio. A Smile, no meu caso, é unha escola que quita moito tempo, no sentido de que están mañás e tardes, organizadas, non como na ESAD, que só tes as mañás e logo tes para ensayar, senón que tes o día bastante cuberto. Eu estou facendo un Erasmus despois de rematar cuarto. O único que me deixaron facer é o segundo curso. Non me deixaron coller nin terceiro, nin primeiro. Bueno, primeiro sí, pero non me interesaba. Isto hai que telo en conta tamén por se, por exemplo, ves de terceiro e queres ir para Smile, saber que vas a estar en segundo curso, que é o máis probable que estés, que o que vais facer probablemente se parece un pouco ao que xa fixeches ou o que xa coñeces, pero é certo que de outra metodoloxía, con outra xente e demais. E, bueno, en realidade, a pesar de todo isto, é unha experiencia moi guai. Eu, por exemplo, estou facendo agora mesmo gran parte das asignaturas de un posgrado de danza contemporánea, que sei que xa en algún momento podería rematar e que abre moitas posibilidades. Estou coñecendo xente moi guai, moi guai. Estou coñecendo unha cidade preciosa, pequeniña, e un idioma maravilloso. Pero que se ibades que non é todo como parece, e que por moito que vos digan que é maravilloso, non vos creades nada. Moito ánimo de todos os sale. Sí, está empezando a nevar, mato. ¿Me pides a República Checa? Neva bastante. Bueno, empezó a nevar hace como 2 días, pero bueno. Bueno, está este plano. Está bueno. Vale, somos María y Solda. Estamos a contar aquí a nuestra experiencia en la República Checa. En Brno. Bueno, está muy bueno. Bueno, ahora mismo estamos sufriendo porque nos está nevando un poco bastante en la cara. Queríamos que hubierais, pero no se está viendo demasiado. Bueno, se ve como un poco estellados, tal, o agua. Bueno, da igual. Sea como sea. Bueno, aquí no me lo como. Vale, sí. Y vamos a contar un poco la experiencia aquí en Brno. Brno, República Checa. Aquí está moi guai que está allá desde casa, porque te axuda a descubrir novas maneiras de traballar, de construir, de facer teatro. E te das conta de que hai moitos puntos en común e tamén outras formas que son moi diferentes. Isto pues, te axuda a elegir ti o camiño que queres. Que queres facer? Mientras María mira para atrás. Un coche. No, corre. Outro cousa é que no Centro Europa hai moitísima máis cultura do teatro a nivel xuventude, concerto e en concreto quería dicir. Hai moitísimas axudas para consumir teatro. Creo que estou consumindo máis teatro neste ano que toda a miña vida xunta. Sí. Es que por 2 euros te vas a ópera. Sí, como estudante e os teatros teñen moitísimos recursos e moitísimos materiais moi interesantes. Medios. Sí, como que notas que hai moita gaña de crear. Bueno, hai pasta tamén. Hai moita pasta e moitos pianos en todas partes, porque se vides a República Checa, soides ver pianos por todas partes. É moi guai, porque te abre moitos ollos ante a vida e sobre todo como actriz e como actor tamén, ou como calquera persona do ámbito artístico, como que abrete moitos ollos a descubrir novas experiencias e novas técnicas de creación e como veo o teatro a xente aquí. Esto es teatro. Se ve esta casa todo rato. Anécdotas, ¿tenemos alguna? Allí te agarró a cabeza. Sí, estou calvo. Aquí. Bien.
Non é moito máis, grandes anécdotas hai moitísimas, como case lle prende lume a toda a residencia, por un exemplo. Varias veces, como quedaron sen batería a mitad de Viena, mentre eu estaba enferma aquí, por unha intoxicada cun polo. Porque iso é outra cousa, que ides viaxar moitísimo se estás aquí, porque é super barato. Recentemente, fai unha semana que exactamente estivemos en Berlín, sí, na casa dun amigo que coñecemos aquí, e máis, tamén fomos a Bratislava, a Viena, a Praga. O Le Mans! Non vayades ao Le Mans, tío! Só íamos. Pois iso é todo, creo, ¿verdad? Sí. Iso quedamos estalactitas aquí, non? Vimos unhas cosas, tamén unhas estalactitas to guapas. Estaban chulas. Nos viéramos. Sí, que nos contagiaron de COVID. Iso é outra historia. Non, Claro, outra... Bueno, pois nada, visto os vídeos, as maneiras que estamos en Erasmus. Nada, non sabemos que hai por aquí persoas que están en Erasmus dentro desta escola e pedimos que se poñan en pé que lles damos para comer a todos. A ver, Gabriel. So I see Becky there. Gabriel there. Yeah. okay. So, Ahora van a hablar en inglés. Yo estaré aquí. Hello. why did you decide to go on an Erasmus? Yeah, okay. I wanted to try something different because I felt that I'm stuck in one place and one bubble and in my comfort zone. So I just wanted to try new language and new culture and new environment and also new education and new point of view on theater and somehow find myself. And yeah, this is what I'm trying. Do you find it's quite different, this school, from your home school? Different? Yeah, Do you find it? yeah. A lot. Like, for example, on the time management of being like in a school, I spend a lot of time in Czech schools from Monday to Friday, from morning to evenings, and like, yeah, and this is quite different. We have very less time spending in school, and I think like the topics are different because it's another country, another culture, and so like, yeah, I find it a little different, but I think I need to have I need to think about it after because everything when I'm trying is very new and rare, and I can't talk about this much right now. Very rare. What about you, Gabriel? Why did you want to go on an Erasmus? You want to see both sides. I wanted to go to Erasmus. Benny said a lot of things actually, and I think that like in every sphere, actually, well, we are talking about the arts, about the theater. If you can get some experience abroad, international experience, I believe that you open a lot of doors for your future. So that was my main thing, to open some doors. And I think that if you have the opportunity, why not to take it? Yeah. Okay, that was enough.
ano 2027? No, eso non sabía, eso dixeron. Deron unha información ampla, contundente, pero non escoitei ben o do 2027. Eso non. Pero bueno, acabo de enterar agora que con mi día é unha maravilla. Mira, sabes que pasa? Que se temos carta hecha do 2027, estamos falando de que o presidente do programa Erasmus ten boa saúde, ten excelencia, ainda que algunhas persoas, pois, oye, teñen aquelo que non me gusta tanto, pero que en xeral, entre todos, a maioría ten moi boa saúde e é unha magnífica experiencia. E eu pregunto a mí mesmo, como estaremos ti e Maisel Damián no 2027? Mañana gozando da miña jubilación. Os meus proxectos e, alguna viaxe con incenso. Bueno, tampouco se quedará moito. Bueno, é verdade, Bueno, non sei, pero eu agardo estar no 2027 ou estar de Erasmus. Erasmus? Sí. Sí, porque eu vou vivir unha segunda xuventude. Ole! Bueno, eu creo que podo chegar a vivila. Non sei ti, Damián, que andas todos os días de lumbalxe a lumbalxe. Ti sabes, Mariana, de que ven esa lumbalxe? Non contes, non. Pois de cargas e descargas das montaxes teatrales, subindo e cargando caixas de transporte, dinos, decorados e todo o demais. Claro, un pensaba que era Superman e non, somos xente de a pé, e o corpo ten memoria. O corpo non me veñas a realidade. Cuidadito co que faz, Peor de todo, sabes, o peor de todo son os sueños que quedan no camiño. Sí? Tes así algún soño que non pudeches realizar? Sí, Mariana, confeso que sí. Non sei así. Xa non poderei interpretar a Kowalski. Que xa non poderei interpretar a Kowalski. Damián, a ver, non é o momento, non sei. Que? Estela. No. Estela. Ai, non vai, non, Estela. Non te confundes, Damián. Míreme ben. Eu non teño ni idade, nin temperamento para Kowalski. A mí mamá secundario, toda a vida foi así. Eu faría mellor de un hijo. I don't tell that why to me. What do you think you are? A pair of twins? Remember. No. Every man is a king. And now is a king. So don't forget. Xa está. Non estou hoxe para discursos desmitificadores do machismo. Hoxe estamos de festa e isto ten que continuar, así que faime un favor. Faime un favor. Non pode ser. Eu vou continuar. Non sei, algún día poderá realizar ese sono. Damián, non te preocupes. Con todos nós, con todas vos, o director da escola, Roberto Relova.
centro superior de ensinanzas artísticas en Galicia, o Conservatorio Superior de Música de Galicia, en conseguir a carta eche no ano 2009. Sí, canto máis cerca da música mellor, veño do mundo da música, enhoraboa, agradecidísimos, impresionante. Estou moi emocionado porque además hai xente, persoas aquí na escola, no grupo, que foron amigos meus, non digo cales, non? Estou moi emocionado de encontrarlos aquí, menudo nivel, menuda música, quero iso a todo, de verdad, e sobre todo porque está feito con moito corazón. Fernando Llera, enhoraboa, parabéns, de verdad. Porque menudo mestre que estás feito de verdad en todo, en protocolo, en organización, na escola, en fin, agradecervos por suposto a esos dos anxos do Departamento de Mobilidade Erasmus, que son Belén e Juan, porque son persoas tan entrañables, tan traballadoras, tan profesionais, tan generosas, tan bondadosas, de verdad, é impresionante este departamento. Sabedes unha cousa? Confeso que o primeiro que encontrei na escola foi, gracias a Leo, a Leonel, levoume ali, ao espazo de Erasmus, que quedei impresionadísimo de eso, da profesionalidade, da generosidade, era, bueno, as fórmulas que había postas para traballar para o futuro. Eu decía onte a Fernando, estou moi orgulloso dunha cousa, pero por unha comunidade educativa, académica, no Conservatorio en Galicia, porque conseguimos, e vou ser moi reivindicativo nesto, conseguimos a primeira carta Erasmus para Galicia nos centros superiores de enseñanzas artísticas. E por que é reivindicativo? Porque toda a comunidade escolar do Conservatorio Superior foi un traballo en común, non só miña e a voz, foi de todo o claustro, comunidade, alumnado, traballou puramente para conseguir e demostrar a Consellería de Educación da Xunta de Galicia que era espazo superior, que éramos enseñanzas que tiñamos que ver da universidade e que buscábamos o noso espazo que sempre estuvimos da realidade de decir dentro da universidade. Son outros os que entraron na universidade. Nós temos que volver á universidade. E os espazo Erasmus, os programas Erasmus, o programa da UNESCO, que lograron aquí o equipo do departamento desta Escola Superior de la Música de Galicia, son os que van a abrir as portas en esos camiños que tanto se falan de encontro, de recreación, e por eso hai que reivindicar de novo os espazos universitarios, que son nosos, desde sempre. Eso, desde logo, o saben os músicos, o saben os que escriben, os actores, os dramaturgos, todo o mundo das escénicas da música o sabemos. E quero de verdade felicitar unha vez máis os presentadores, son fan deles dous, os quero moitísimo a miñas profesoras e profesores, a miñas alumnas, a miños alumnos da escola, grazas, de verdade, que hai que seguir en este espacio. Solo recordar que este espacio é europeo, máis europeo que ninguén, é feminista, é diverso, xoga con todos os aspectos de aún a comunidade dos camiños que son sempre eternos encontros de entendimento. Somos exemplares, estou orgullosísimo de estar en esta escola sempre ao servizo de todos vos. Enhoraboa, parabéns, de verdad, moitísimas gracias. Contade conmigo. Seguimos con nuestro musical e imos a aproveitar para presentarnos a esta magnífica banda que nos acompaña nesta gala. Con todos ustedes en la guitarra, Rubén Pérez. ¡La trompeta! Y con el saxo tenor, Claudio Colador.
saxo soprano José Termenó. Batería Antonio Bardelá. No contrabaixo José Aparo. Cantante solista incomparable Raquel Leal. Alumna de segundo de escenografía. Un momento. Así antes de que ela sigan con a súa magnífica música, unha preguntiña do tema onde está. Algún de vos, Ana, Raquel de Ana, tedes alguna anécdota de Erasmus? Non temos idade. Pero tedes idade para ser pais. Mariana, Que? o pai de quinta. Xa, vale, pero non queredes Non contar. temos unha filla. Non vai de ser a pasamos total. Un ano inteiro na súa e non dos gastos pagos foi terrible. Foi unha experiencia maravillosa porque a medrou, es adulta, tuvo experiencia, e a volta dixo, papá, sabes que adeu? Non foi todo ano en casa. Oye, por certo, e así aproveitando e antes de que vos regales aquí as vosas maravillas, deste vos conta de que todas as persoas Erasmus eran mulleres? Quererá decir algo? Quererá decir que somos moi valentes? E que ademais que son ademais tamén manexamos idiomas, falamos idiomas, por exemplo, non? Somos decididas, somos atrevidas. Despois xa, Nando nos explicará unha razón máis moi interesante. Bueno, pois, con todos... E agora, con vostedes, devagar, sen medo. Dream of
deuxième qui fondre, c'est le mien. Un riz super sur sa bouche. Voilà les pauvres sans les touches de l'homme auquel j'appartiens. Quand me prend dans ses bras, il me prend le combat. Tu vois la vie amoureuse. Il me dit de mon amour, demande tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il reste dans mon cœur, il n'y a pas de bonheur, mon Dieu me la cause. Il sait pour moi, pour lui toute la vie. Il m'a dit la journée pour la vie. Et que Dieu nous aperçoit, alors devant moi mon cœur qui bat. De nuit d'amour a pu finir, un grand bonheur qui fait sa place. Des nuits chagrines s'effacent, auréolées d'un rire. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la rose. Il me dit que mon amour, donne-moi de tous les jours, de change la chose. Il me fait dans mon cœur, ne va tomber, mon Dieu connaît la cause. Il sait pour moi, pour lui toute la vie. Il m'a dit la journée pour la vie. Et que Dieu me s'aperçoit, alors dans moi mon cœur qui bat. Ben, a continuación, imos vivir un momento máis especial da gala. As persoas que idearon, crearon, realizaron, xa vou quitar a mascarilla e produciron boa vídeo de animación que dá sentido a esta gala, van nos acompañar e, por favor, que suban ao escenario. Comezamos con as persoas que diseñaron ou tiveron a idea original. Ana María e Sergio Macías. Presento Nando Llera e Mary Molita.
quiera, cuando quiera. Colaboración de Monse Piñeiro, alumna egresada de SAT da especialidade de escenografía, que esgotou os 12 meses das becas Erasmus, deixando o listón ben alto nos diferentes destinos que disfrutou, e que, polo tanto, é a que máis anécdotas ten, pero non está hoxe aquí para poder contar. Tamén me pasa iso. A Lucía Esteve, que sabedes que é unha cineasta punteira das novas jornadas. Ela estivo aquí na escola tomando imaxes reais, que logo traballou en Morita, e por sorte para elas dúas teñen muchísimo traballo e non puderon vir. E claro, estaredes pensando, e para tener esa cadeira que está aí libre, Damián, Cristal Lázaro, profesional da dobraxe, e que pon voz, como non, a nosa Erasmiña. Bueno, e aquí tedes a todo o staff responsable deste vídeo chamado Boal, e imos dar paso para o vídeo. Vémolo e despois continuamos para sei máis ou menos o que quero, estou facendo o meu propio camiño. A miña curiosidade é máis forte que a min. Só preciso un pequeno impulso para viaxar onde eu queira, por moi lonxe que estea. Amo o teatro. A Escola Superior de Arte Dramática de Galicia é un bo lugar para comezar a explorar. A ver, vou pola dereita ou pola esquerda? Que grande é este sitio! É un pouco abafante isto de afondar no descoñecido. Pero sinto que debo afastarme, moverme, deambular, compartir, voar. Ainda que sempre que chegamos a un sitio novo ou extraño, é normal que nos sintamos especiais. Ás veces podemos ata sentirnos como alienígenas. Non importa, todos estamos conectados. Tecemos unha inmensa rede mentres percorremos os nosos propios camiños. Resulta arrepiante sentir as conexións con todo aquilo que conforma este planeta que xira e xira no universo. Só te tes que atrever a dar o primeiro paso. Conéctate ao mundo co programa Erasmus Plus desde a Escola Superior de Arte Dramática de Galicia. Ata o infinito e máis alá! bravísimo. Bueno, e é o momento de que as persoas implicadas no desenvolvemento deste vídeo nos expliquen como foi. Se queredes, comenzamos por a idea original, por Sergio. Sergio, todo ben. A ver, sí, creo que a cara foi para María, para mí, que María non pode estar hoxe. Que facemos? Como hacemos o vídeo? Que mostramos? Mostramos os lugares de destino ou mostramos quen somos. E tamén esa foi unha das decisións que hubo que tomar no seu momento. E tamén despois apareceu a idea da visitante do espazo exterior. Nós temos unha certa idade, un certo friquismo, entón somos herdeiros de Star Wars, de todas estas cousas, e tamén temos complexo de marcianos, entón, bueno, foi, supoño que algo así. Despois o desenvolvemento, esa foi o brote inicial, despois o desenvolvemento, respondeu aquí, que fixeron realmente o guión e o desenvolvemento. Bravo, continuamos.
dificultades atopastedes neste proceso? Bueno, a principal dificultade foi que nos conhecimos hoxe. Entón, foi un ano de traballo no que empleamos todas estas oportunidades que saíron por causa da COVID, ¿no? Tratando de sempre, pois, levantarnos pese as pedras que hai no camiño, ¿no? Que sabedes xa, ¿no? A xente do teatro, pois, estamos moi acostumados a estas cosas e tal. Bueno, pois contactamos por mail, buscando a alguén que podera facer animación sinxela, pero ver os primeiros bocetos para mí xa foi algo super revelador e quería muitísimo máis. Entón, comenzamos a virnos arriba, ¿no? Pois eu podería tocar un amigo que tengo, non sei que, tal, ao final foi, para mí, unha sinerxia maravillosa, porque a rítmica do vídeo foi alimentándose da música, despois a música da rítmica do vídeo, entón foi algo maravilloso, todo traballado, pois iso, non? Coa dificultade da distancia, pero desde logo con moitísimo amor, unha sorte inconmensurable de ter atopado a esta persoa maravillosa que fixo todo sempre con todo cariño, en un xeito absolutamente entregado, e foi un luxo contar con ela, por supuesto, Cristal, que despois falaremos de Cristal, pero bueno, a equipa increíble, non están aquí, Lucía, Esteve, Monse Piñeiro, pero eu cando vi que as compañeiras que iban a traballar con Moli, eran as dúas, non? Monse, unha exalumna da escola, ademais que é unha escenógrafa absolutamente exemplar, e Lucía Esteve, que é unha das cineastas máis importantes agora mesmo no panorama en Galicia, non? Pois para mí foi algo avallante, non? Maravilloso, increíble. Entón, pois nada, eu estou super agradecido, penso que fixemos un traballo, bueno, pois non sei, xa subsultades vos, pero penso que quedou algo moi interesante, moi interesante. Cristal, como foi ese proceso de ideación? Tocaba ya... Todo está muy ensayado. Claro, me pasa. En directo. Sí, bueno, pues un pouco decir, bueno, que iso creo que sí que unha cousa a destacar é o ben que funcionou o equipo desde o primeiro momento, como diferentes especialidades, tanto música como teatro, etcétera, fotografía, cámara de Lucía Monse, etcétera, pois como todo foi tomando forma ata dar este libro definitivo. Bueno, pues por la miña parte resultou moi interesante o feito desde o punto de vista dunha persoa que se dá un situario, bueno, por exemplo, nunca estiven de Erasmus, pero bueno, puse un pouco na pel no sentido de cando un pues, vai ao estranxeiro, vai a viaxe, ou calquera reto por pequeno que sea, que sempre que sales de outro sitio cómodo do día a día, pues bueno, vas así pequenino e tal, pero bueno, de repente pues notas que vas controlando todo. Damián? Agora sí, Cristal, agora sí. Como foi o proceso de creación da personaxe? Bueno, eu non tiven que facer moito. Simplemente ser así. Non, a ver, o proceso foi distinto ao que eu estou acostumada porque sempre traballo en base a algo que xa está feito. Entón, aquí partimos non desde cero, porque tiñamos o famosísimo debuxo de Moli, ademais do vídeo, pero bueno, non penso que non tiña unhas premisas claras, transmitimos moi ben o que quería, pero tamén traballamos moito en base ensaio-erro, non probábamos cousas, a ver se funcionaban, bueno, ao final atopamos isto que creo que foi moi bonito, e creo que vai moi ben co debuxo da Yasmiña, non sei a tua percepción. Sí, tivemos a sorte de poder traballar en espazos pequenos e moi persoais, non? Tamén traballamos no espacio de Chucho González, que tamén é o que fixo todo o espazo sonoro, eu fixen a música con él, na súa casa ten un espazo onde se pode facer este tipo de probas, entón tivemos tempo para xogar un pouco. No caso de Cristal, como tamén tratábase de un vídeo que non é moi extenso, pois tiñamos a posibilidade de probar diferentes matices, máis nena, menos nena, o que queríamos transmitir, que era máis de unha animación, e non tratar de fuxir tamén do tema publicitario, non? De facer un Erasmus na Estado de Galicia, non era iso.
nas diferentes redes sociais e sería maravilloso que fixéramos un traballo entre todas e todos para que o vídeo chegase todo non sei que poidamos, porque penso que sí que describe moi ben a realidade de Erasmus nesta escola e debo recollendo o testigo que me deixa Mariana, debo dicir que son nun 95% mulleres as que fan Erasmus. Entón, eu penso que é para sentirnos orgullosas, orgullosos, que se sales tan valentes e tan con este arroxo e tal, porque sodes a imaxe que está a escola, de mulleres poderosas que levades demostrando que sodes moitos anos xa, é un orgullo, de verdade, é unha delicia. Rapaces, animades, que pasa? Veña, imos! Pensamos que é fácil. Entón, a animación, neste momento, ademais, en España, a nivel nacional, está tendo moitísima forza, pero en Galicia temos unha productora que se chama Habano Produccións, que a película Valentina está ahora mismo nominada para os Goya, ¿no? Entón, Galicia é unha gran factoría de animación. Bueno, e o traballo que vocedes é enorme, inmenso. Muchísimas gracias a todos por este vídeo precioso. A ver un sketch. É o resultado de unha improvisación de alumnado de primeiro, que son e, bueno, eles están axudando, un aplauso para eles. Sí. Ya me veo. ¿Quieres dejar el agua? Que sí, que me han echado. Que sí, que se me bajé la mascarilla para beber. Y ya sabes, la mítica de los sitios fuertes. No, espera, excuse me. Okay? Excuse me. Te hablo mensajes y al final me lío o me encuentro otra vez. Y una vez es que no me dejan nada. Te hablo ahora. Samsung. Why? Because I lost my friends and my phone is dead. I love my friends. I love my friends. My friends. No, my friends. Ah, qué bonito. ¿Te lo compro? No. 5 euros. 3. I need your phone. More or less. I need
ver, wait. No, call the taxi. Oh, wait, taxi! Eres muy lenta, tía. Malísimo, loca, What? Bad. But if you see one. No. No! Oh my god! My pants! You're not thinking anymore. Why? Because you're already too drunk. Okay, come on to me. Oh. Hi, what's your name? Your name? Jorge. Jorge. Jorge.
ir a unha cidade o máis lexos posible, o máis diferente posible, e por cousa tamén que acabei ali. Pero foi unha experiencia increíble. Eu aconsello a todo o mundo. A mí cambiou a vida. Canto tempo? Un ano. Digamos, as persoas estiveron un semestre só, os amigos, e outros o ano inteiro. Eu aconsello, verdade, un ano. Aquí tamén tedes a posibilidade de coller un semestre, se como se va ben, coller o ano inteiro é outra solución. Pero iso, a xente que conocedes, a cultura, non sei, é increíble. Incluso estando iso en Lisboa, que é supostamente cerca así, o tema de coñecer xente, de abrir a outras experiencias, de viaxar, tamén está aí. Entón, aconsello por iso. Moitas gracias. Simplemente agora, pois, non temos moito tempo para que fagades moitísimas preguntas, pero sei que podemos arranxar alguna dúbida, se tendes, e senón, xa sabes que estamos todos os lunes, os martes e os vendres, de 10 a 2, na sala de Erasmus, para calquera cousa que queirades saber, necesitáis, podedes vir a comunicar, vale? Senón que jugueu, Juan, non os tres, o teléfono, o que queirades. Non os tres temos marchado de Erasmus, eu fixe un Erasmus hai pouquinho, en República Checa, en Brno e tamén en Graz, en Austria. A verdade é que para o profesorado tamén é unha oportunidade moi interesante porque podemos acadar muitísima información que despois podemos volcar nas aulas con vos directamente e tamén a nivel de organización da escola. Entón é moi importante que compañeros e compañeras da docencia tamén vos animedes. Podemos facer Erasmus unha semana, podemos facer formación, podemos ir a dar clase ou podemos ir simplemente a facer de ouvintes, non? Nos chamamos George Shadowing. Entón, animadevos porque cada movilidade que facemos, bueno, pois aparte de toda a experiencia, todo o coñecemento que podemos acadar, pois tamén favorece en cuestións de medios económicos a escola. Vale? A subvención vai crecendo, a medida que imos facendo máis Erasmus é igual a multiplicar os Erasmus para o seguinte proxecto, vale? Entón, animademos, calqueira dúbida, calqueira cuestión, pois nos la comentades, vale? Non estades só nisto, é unha cousa que estamos todos aquí para poder botaros unha man cando nos fixeres. ¿Sí? Xa está. Se tedes preguntas, sí. Vale. Todo esto suena muy bonito y el video es muy bonito. Pero ¿por qué en la escuela no se le ofrecen facilidades reales a las personas que vienen de Erasmus? Se les cierran las puertas muchas veces por no hablar español o incluso por no hablar gallego, como me pasó a mí en primer curso. Y porque es tan deficiente, por decirlo de alguna forma, en cuanto a las personas que vienen de Erasmus aquí, que incluso rozan la línea del irrespeto. Ben, eu penso que para opinións hai moitas, eu xa temos conversado coas alumnas que están aquí de Erasmus. É certo que hai complicación, de que, bueno, pues a inmersión lingüística que estamos tratando de facer, pues é complexa, ¿no? Porque os docentes, por exemplo, pues como estamos neste marco de secundaria, temos a obriga de acoller ao alumnado nas aulas, pero non teñen a obriga, non temos a obriga como docentes de facerlo en inglés. Isto é algo que xa ven nos contratos de los tres de Aline, que eles firman antes de vir, unha condición que xa coñece. De todos os xeitos, desde o Departamento Internacional, estamos a abordar agora mesmo un proxecto profesores de formación en inglés para todo o profesorado. Entón, iso é algo que les vai dar puntos, les vai proporcionar pois as ferramentas, agato que canto antes mellor a todos os compañeros e compañeras para que teñan, para que poidan defenderse en inglés. Tedes que ter en conta que, aparte de que facemos todo o que está, o que é humanamente posible, existo moito, se alguén alguna vez sentiu eso que ti comentas, ¿no? Sentímoslo moito, pero ten en conta que somos unha institución que pertence a secundaria, que a maioría dos
profesores e profesoras que formamos parte do claustro temos unha idade na que a educación en inglés, en linguas extranxeiras, pois non era moi aló. Entón, pois hai moita xente que non se sente segura falando inglés e tal, pero xa vos digo que levamos varios anos tratando de que se hai moitas movilidades, teñamos diñeiro para que co diñeiro que nos dá para a organización fomentar cursos de inglés, entrar na sección bilingüe e que todos os compañeros e compañeras canto antes teñan as competencias en inglés que desgraciadamente non tivemos porque o sistema educativo en España hai pouco pues será absolutamente deficiente nese asunto. Non quero poñer unha excusa, senón de verdade que de corazón estamos tratando de facer isto moitísimo mellor para a xente que veña, con todo cariño, con todo respeto e desde a humildade sempre. Eu creo tamén que, por exemplo, en relación a esto que estaba hablando y en relación a lo que comentamos de Juan Maiseo antes, creo que, bueno, eu me incorporei moi pouco ao departamento, ¿no? Pero creo que pode existir un espacio que non é ahora mismo, porque tampouco tengo tempo, ¿no? Pero sí que creo que é importante, por exemplo, saber que cousas específicas son as que puder suceder, porque desa maneira, imagínate, podemos usar un buzón, vale, para que sea anónimo, podemos unha conversa, da maneira que sea. Pero creo que é moi importante saber que puntos foron para intentar conectarnos de cara ao ano que ven, cada unha das experiencias, ¿no? Porque sabendo as cuestións concretas, se pode dar máis vínculo, ¿sí? Entonces eu creo que as persoas Erasmus que obviamente decidibles, as persoas Erasmus que decisen facer algún tipo de sugerencia ou de tipo, en este caso, sí me vale por esto, cosas como máis específicas, que estamos a súa disposición para falar de esto, no departamento, vale, podemos pedir un programa, escriban o que quieran, ou se queren decir de palabras, a todo, vamos. Eu agradezco a tua intervención, porque sempre a crítica suele ser moi constructiva, es para camiñar e tal, agradezco, pero neste caso concreto, xa estivemos avanzando todo os primeiros meses, estaba falando con ela, tratando de atopar o xeito de que estean mellor na escola. E penso que agora, por lo menos por lo que eu vou falando con ela, tamén con o Juan, están ben ubicadas, non teñen calqueira outra cuestión que teña, pues, por suposto, estamos aquí para axudar. É o mesmo que con Lara. Lara está en Portugal, me parece que por lo que vi no vídeo, que sabistes que non censuramos nada, entón, pois, entendo que poderíamos ter unha comunicación moitísimo máis directa. Quero vos contar que nós no departamento ao final temos o móvil encendido 24 horas e durante a pandemia tiñamos xente que estaban por aí, non foi para que diga onde, pero que tiñan chinches nos colchóns, estando de Erasmus. Nos collemos e facemos un vídeo por falar na institución, estamos 24 horas. É un traballo que é voluntario. Que de conta, facemos de verdade, con todo cariño e con muchísima ilusión. Estamos para mellorar e conseguiremos gracias a todos os títulos, ¿vale? Estamos abiertos a lo que preciséis sempre. Sí, gracias. Hai veces que, bueno, personalmente falo que non favorás mucho o que sexa, porque non me gustaría perderme alguna asignatura do curso, por exemplo, dramaturgia, terceiro e universidade, porque claro, se pegou un ano ou un cuatrimestre de Erasmus, non curso esas asignaturas. Hai posibilidade de, a volta, cursar asignaturas do curso pasado, da mesma forma, ou quedan perdidas e non se poden cursar? O que podrías hacer sería ou un quinto ano ou podes facer movilidades no quinto ano ou se non, se queres facela canto antes, podrías facer como unha pausa, cursar materias de maneira adicional, non convalidar unha materia, que quedaron como materias adicionales que cursaras, e a volta collera todo o curso completo. Pues muchas gracias. Vale, calquera pregunta, estamos a vosa disposición, podedes escribirnos un mail, temos o Instagram tamén internacional para que vedes a foto, por favor, con este sale, international.esarte, non, pois, xa está, non temos tempo para máis agora, porque queremos escoitar a música de Bagarse Esteto, vale? Entón, estamos a vosa inteira disposición do departamento, moitísimas gracias por acompañarnos nesta
que non están sen motivos da xenda. Os que estiveron a piques de vir, pero a última hora non puderon. E os que a última hora decidiron non vir. Para agradecer a todos, todas e todes, Nando Llera. Nando Llera. Primero de todo, moitas grazas Damián Contreras, Mariana Carballar. Muchas gracias a Elagar Septeto, qué maravilla. Que hicieron posible esta gala, luces y todo eso. Fuerte aplauso para ellos. Ahora voy a alistarse muy rápido, ¿vale? Muchas gracias, Belén Bouzas, Juan Caballero, Ana María Fernández, Sergio Macías, de Hotel García Lamor, Ana Teana, Mónica Globa, Diego Galloso, Joan Dinal, Moni, Alejandra Montemayor, Xavier Castiñeira, Roberto Redova, Catusa Paveiro, Andrea Peiteado, Gabriel Pelacausteitzer. No sé si se dice así. Betty Nelikova, María Farina, Alicia Peláez, Isolda Comesaña, Clara Álvarez, Inés Santos, Elsa García, Paula Villarroel, Meli Molita, Monse Piñeiro, Lucía Esteve, Chucho González, Bañera, Cristal Lázares, Bernardo Esteto, Miguel y Nerea, Elite del Savoy. ¡Sorpresa! Despedimos o acto, esperamos que fose do vosso agrado, xa sabedes que para responder a todas as outras preguntas de funcionamento do Departamento de Mobilidade, deixamos vos, que é moito máis interesante que nós, Con Elagar Septeto.
Ahora se lo
Pensábamos que marcharía